Ola, eu son Lucía Grela Sebane, de cuarto de ESO, e hoxe vouvos a falar dun libro chamado A dúbida, de María Reimóndez. A protagonista deste libro é unha muller chamada Deli, que un día chegoulle a policía á casa a deter ao seu marido, por cargos contra el por abusos sexuais a Ana, a filla duns amigos deles. Ela ao principio cría ao seu marido, cando lle dicía que era inocente, xa que non cría con un home que coñecera dende fai máis de 15 anos e ao que quería tanto lle puidera facer iso a unha nena de 11 anos. Pero despois de escoitar o testemuño de Ana, comprendeu que ela non mentía, xa que nel dicía cousas que lle gustaba facer a Vicente, así se chamaba o seu marido, que só podería saber estando nunha situación íntima con el. A partir deste momento, Deli comprendeu que toda a súa vida fora unha mentira, e cambiou tanto a súa maneira de ver a Vicente como de ver ao resto dos homes. Alí foi cando empezou a investigar e facer todo o posible para que Vicente fora ao cárcere. A autora deste libro é María Reimóndez Meilán, nada en Lugo en 1975. É unha escritora, feminista e doutora en tradución e interpretación española. Algúns dos seus libros son Premio de Novela Mulleres Progresistas de Vigo, en 2003, ou Premios Xerais 2014. O seu primeiro libro publicado foi o poemario Moda Galega. Outros libros dela son O caderno de bitácora, O club de calceta ou Pirata. O meu persoaxe favorito neste libro para min é Deli. Xa que cando se deu conta de que o seu marido era culpable, en vez de pasar deste tema, fixo todo o posible para que el fora para o cárcere. Na miña opinión, este libro gustoume bastante, xa que está escrito dunha maneira que engancha e fala dun tema interesante que plantea se en verdade coñecemos as persoas que nos rodean. Un saúdo e chao!